Graciñas por vir. Non hai de que. Por que me chamou? Chameino porque atopei unha cousa moi extraña. Como unha peste que está nas árbores. Nunca tal cousa vin. E podemo describir se é tan amable? Si, hecho unha cousa así como pegañenta. Non che é natural. Ajá. Levoche aquí 30 anos e... Cala! Senta! Que sentes cago na cona? Paciencia. Paciencia. Vale, irei no ver por mí mesmo. Sí. Acougue. Vai con xeito. Carajo! ¡Gunnar! ¡Ayuda! ¡Ayuda!
Bichos, agora tenemos tranquilidade por un mes. Un mes. Un mes. I'm old, but I'm already I'm old, but I'm awfully playing you joker, I'll give you the joker. I'm beating out